entre as persoas biolóxicamente, é dicir, pode ser home ou muller, é unha cousa ben fácil, sabemos todos que cando nacemos somos home ou muller. Sen embargo, a diferencia co xénero é unha cousa máis cultural, é algo que existe na sociedade e non teria por que existir. Son pautas de comportamento, traballos, todo aquilo que nos distingue de ser masculinos ou femininos. E co tempo foi cambiándose, por exemplo, o concepto de home e muller foi evolucionando co tempo. Antes os homes tiñan outras formas de actuar, de pensar, de vestir, e agora igual as mulleres e cos homes. As cuestións que debemos debater son se debemos seguir as pautas impostas por a sociedade, como a muller debe limpiar e os homes son os cortes. Pues yo creo que sí debemos seguirlas, porque principalmente somos diferentes, porque nuestro propio cuerpo es diferente. Y si están impuestos así, si nosotros mismos, entre los dos sexos, lo hicimos así, creo que debe ser así. Yo creo que no debe de ser así, porque todos tenemos lo mismo y podemos hacer nuestro cuerpo. ¿Alguien quiere intervenir? Agora vamos a explicar o marxismo. Sí. Marise, levanta un poquinho a voz porque si no te escoitamos ben, vale? Sí. Vale, silencio. Vale. Podedes intervir, para eso estamos, Bueno, todos sabemos como machismo, máis ou menos. Toda aquela discriminación dun sexo a outro, principalmente os homens cara as mulleres, e, bueno, o menosprezo, as agresións hacia a muller. E despois o machismo tamén orixinou un movimento a principios do século XIX que foi o feminismo, o sea, dende antes, que todo iso que favorece a muller, porque o machismo foi algo que denigrou moito a muller ao largo do tempo, e este movimento surxiu a causa disto. Vale, quero falar dos micromachismos, que son situacións que vivimos a diario que presentan situacións de diferenzas entre homens e mulleres. Como, por exemplo, vas con un amigo ao bar e pides unha bebida alcohólica e un refresco suave. O alcohólico sempre lle corán ao homem. Pues opino que el machismo está bien, porque nuestro propio cuerpo ya es más fuerte, está más desarrollado, está más preparado para todo. Y nuestro intelecto igual, más superior que el femenino. Y eso, opino que el feminismo es denigrante y que el machismo está bien. Pues yo creo que el machismo está mal porque eso, todo el mundo tiene dos piernas, dos brazos y un cerebro que pueden pensar de una manera o de otra. Pero al fin y al cabo somos lo mismo, hombres o mujeres. Máis alto. Non me interesa os profesores.